Co obxectivo de mellorar a eficacia na loita contra o lume, esta mañá desenvolveuse no Teatro Coliseo Noela unha xornada de coordinación en emerxencias. Nela tomaron parte diferentes representantes de corpos e forzas de seguridade do Estado, agrupacións de protección civil e persoal dos parques de bombeiros comarcais e dos grupos de emerxencias supramunicipais, así como tamén persoal do Servizo de Protección e Defensa contra os Incendios Forestais. A xornada estivo presidida polo delegado territorial da Xunta na provincia da Coruña, Ovidio Rodeiro, quen destacou a importancia desta xuntanza de cara a reforzar a nivel local a coordinación entre os diferentes organismos e administracións responsables das distintas emerxencias. Pois o que buscamos con este tipo de foros e de encontros pois é xustamente eso, poñer na mesma mesa a todos os axentes que algo podedes aportar e esa coordinación, dende logo, pois eu creo que vai ser fundamental para seguir dando pasos e, sobre todo, pois que cada vez sexan menos esos incendios que son provocados. Temos que seguir gañando esa batalla, que haxa menos incendios provocados e iso supón pois ir detectando quen son aqueles que nos prenden o lume. Un feito no que tamén incidiu o alcalde de Noia, Santiago Freire. Segundo ele, a experiencia dos diferentes colectivos servirá para mellorar esa coordinación e eficacia na loita contra o lume. Espero que de aquí se deriven unha serie de conclusións que sexan útiles nese traballo que comeza a partir de agora de cara aos vindeiros meses e que permita profundizar tamén nesa coordinación non só nesta anualidade 2018, sino nas anualidades futuras.